Saúdos, señoras e señores, novo tempo de información aquí en Badal Novas, que comenzamos como cada día cos nosos titulares. O Centro Comercial Aberto sortea 4 ceas do restaurante asociado a escoller para as persoas que compren nos establecementos asociados nestes días. O xurado do concurso de cartéis da 57 edición da Feira do Viño do Ribeiro reúnese para elixir a obra gañadora. A Asociación Plan B de Orixe Carballiñés prepara diversas actividades para este ano co fin de revitalizar o carácter cultural dos municipios. Pois como lle decíamos, o Centro Comercial Aberto sortea 4 ceas no restaurante asociado a escoller para as persoas que compren no Centro Comercial Aberto nestes días e ata o día de mañá 14 de febreiro. O Centro Comercial Aberto sortea 4 ceas no restaurante asociado a escoller para as persoas que compren no Centro Comercial Aberto estes días e ata mañán. O sorteo será o venres ás 9 da noite no establecemento LM. Colabora a Xunta de Galicia, o Concello do Carballiño e o Centro Comercial Aberto. A xerente do Centro Comercial Aberto, Noelia Mares, explicounos en que consiste esta campaña do Día de San Valentín. Ola, bos días, pois hoxe presentamos, xa comezou o día 7, pero a campaña do Día de San Valentín, o Día dos Enamorados e da Amizade. Nada, desde o Centro Comercial Aberto, dicirvos que estades todos convidados a participar nesta nova campaña e como podemos facer. Se mercamos un agasallo ou un pequeño detalle en calquera dos establecementos asociados ao CCA, e de recibir unha papeleta de participación, a cal tedes que vir a esta urna situada aquí ao carón de L&M na Praza Maior, botades a vosa papeleta, como ben estamos a ver, e podedes conseguir unha desas 4 ceas que se sortean para este día de San Valentín. O sorteo este venres, día 14, ás 9 da noite, que estade todos pendentes dos teléfonos porque chamamos por teléfono. Un prazer e feliz día de San Valentín a todos. Os 16 locais hosteleiros inscritos na Ruta das Tapas ofrecerán este vindeiro venres tapas baseadas na gastronomía propia do Entroido e que se servirán a un prezo de 2 euros. Así mesmo, sortearánse entre os clientes que participen nesta nova xornada unha estancia de fin de semana para 2 persoas no Hotel Spa Oca Augas Santas de Ferreira de Pantón. Filloas recheas de xamón e queixo San Simón da Costa, tostas de lapcón e queixo de Arzúa, flan de filloa rechea de grelos con langostinos, burritos de cachucha prensada en salsa picante, arepas recheas de lacón cocido e outras tapas saladas e doces complementarán a ampla gama de posibilidades de degustar os produtos típicos desta época do ano. O presidente da Deputación destaca a economía ourensá, medra e crea riqueza e emprego e segue gañando competitividade por medio das súas empresas. O presidente da Deputación afirma que os datos do informe do 2019 do Observatorio Económico Ourensán refliten unha evolución claramente positiva da ocupación, así como as afiliacións á Seguridade Social, cunha creación de emprego xeneralizada en toda a provincia. Remarca a importancia de contar cunha ferramenta de análisis económica tan potente como o Observatorio, situado ao mesmo nivel dos logros acadados nestes 8 anos da súa presidencia ao fronte da Deputación, onde a xestión económica debe da cero lograda. A transparencia, a visibilidade nacional e internacional de Ourense e as infraestruturas e a cooperación cos concellos foron as liñas estratéxicas.
A Asociación Plan B de orixe carballiñés prepara diversas actividades para este ano co fin de revitalizar de carácter cultural os municipios da nosa comarca. No ano pasado, en datas do verán, a Asociación Cultural Plan B desenvolveu os venres teatralizados de Pazos de Arenteiro, contando co apoio da Diputación, cos que se perseguiu ofrecer unha visión dalgúns dos momentos máis destacados desta aldea monumental xunto cos retrincos da historia do país, centrándose na antiga encomenda da Idade Media, pero tamén na batalla que se librou nesta zona durante a independencia contra Francia. A iniciativa resultou un éxito, xa que aínda que de cada unha das 10 sesións ofrecidas tiña un aforamento limitado a 30 persoas, o número de espectadores sempre foi maior, sumando ao final ao redor de 700 asistentes. Darío leva anos ligado a diversas asociacións culturais da nosa comarca. Falamos con el da súa impresión sobre o futuro turismo carballiñés e ribeirao. No parque se poden facer moitas actividades con colegios, se poden facer moitas actividades con colectivos, roteiros didácticos, como fan en outros lados. Eu acordome, o famoso plan do parque, creo que está parado, non? Aquel famoso plan, non sei por que motivos está parado, nunca se... pero, bueno, temos recursos, a Veracruz tamén é, creo que outro recurso que temos bastante parado. Por que? Porque non hai un servizo de visitas, non, podes, cando a iglesia está aberta, ou chamas ao teléfono, vale, che abren, pero... moitas veces chegas a Veracruz e a xente, bueno, digo, pois se alguén que nos explicara, claro, o sea, unha pequena información da igrexa, un servizo no parque. Eu boto moitísimo de menos, remato, boto moito de menos que no parque, por exemplo, haxe algún tipo de servizo de información, algunha pequena caseta, aquela caseta do peón caminero, aquela casa no parque que está ali nas Barcias, que está... Son cousas que se poden aproveitar como puntos de información, como unha pequena exposición, un punto de acceso, un centro de interpretación de cara que vas ver no parque, non? O que che pode ofrecer o parque. E o xurado do concurso de cartéis da 57 edición da Feira do Viño do Ribeiro reúnense para elixir a obra ganadora. O xurado do concurso de cartéis da 57 Feira do Viño do Ribeiro reunirase mañán 14 de febreiro na sede do Concello Regulador do Ribeiro, en Ribadavia, para elixir o cartel que representará a Feira do Viño do Ribeiro 2020, que terá lugar na vila ribadaviense do 1 ao 3 de maio. Nesta edición rexistráronse un total de 186 cartéis. O Concello Regulador da denominación de orixen do Ribeiro e o Concello de Ribadavia, coorganizadores da feira, repiten a fórmula do concurso para a elección do cartel anunciador da 57 Feira do Viño. Nesta edición participarán artistas de renome, axencias, deseñadores, gráficos, así como afeccionados que a través deste concurso poderían atopar unha ferramenta para a difusión da súa obra. Para a elección do seu cartel anunciador, o concurso de cartéis da 57 Feira do Viño do Ribeiro conta con un xurado multidisciplinar integrado por profesionais no ámbito das artes, comunicación e deseño gráfico. Ao longo da xornada de deliberación das 186 obras, os participantes serán sometidas a xuicio destes profesionais, resultando a obra gañadora premiada con 1.000 euros. O humorista Leo Basi estará o vindeiro sábado por primeira vez no Auditorio Municipal Manuel María do Carballiño co seu espectáculo.
Leo Bassi fai parada no Carballiño dentro do ciclo de monólogos Carballiño Comedy para presentarnos The Best of Leo Bassi, espectáculo que reúne os mellores números deste show nos últimos anos, verdadeiros clásicos nos que vemos ao Bassi máis divertido e mordaz, e o que máis xoga e relacionase co público. Parte principal do seu espectáculo será o vindeiro sábado ás 9 da noite no Auditorio Manuel María do Carballiño. Entradas en outip.es e restaurante como na casa. E os organizadores da subida á Saleta preparan xa esta nova edición para a vindeira primavera. Un dos artífices da recuperación da subida á Saleta, un clásico nas probas de montaña en Galicia, Alfonso García, estivo con nós onde nos valorou a edición do ano pasado, onde foron moitos os parabéns que recibiron a organización desta proba, que tivo unha gran repercusión de público e tamén mediáticamente en toda Galicia. Un traballo arduo que esperan repetir e incluso mellorar para este ano. E como lles decíamos, Alfonso García falounos de todos os detalles e preparativos para esta vindeira edición. O venres hubo xente no Carballiño, sitios hospedado e consumindo, que eu creo que é un bo beneficio para... Que a vosa aportación con esta subida foi moi importante para o pobo. Eu penso que sí. De feito, falando con xente do Carballiño, me decían un día, eu non sei, que posiblemente fora o segundo fin de semana de todo o ano que máis xente huera no pobo. Quitando... Entonces non hai máis que falar. A ver, non podo aseguralo, non estou seguro, claro. O fin de semana da festa do pulpo, desde logo que non. Non sei se na festa do setembro, pero desde logo ese fin de semana foi un referente en todo o ano. Sí. E creo que para o Carballiño, comparando, digamos, o trastorno e os problemas que nós lle podemos causar co beneficio que pudo ter todo o pobo e a comarca, incluso o Concello de Boborás tamén, creo que foi un bo plantexamento e bo para os dous concellos. Avantar organiza para o día 14 ás 21:30 nos Sete Flores unha velada cultural e musical co grupo de pandereteiras en Néveda, o cantautor Andrés Fernández e Mimí Rivas, membro de Fuxan os Ventos, que as súas actuacións rendirán unha pequena homenaxe ao cantautor Suso Bahamonde. Hoy Chamoso Lamas celebrou o mes de Rosalía con varias actividades, entre elas un recital poético no Salón de Actos do Instituto. Hoy Chamoso Lamas celebra o mes de Rosalía coa creación dun innovador mural a cargo do Departamento de Plástica e un recital poético no que participou toda a comunidade educativa, alumnado, docentes, persoal non docente, AMPA, Concello do Carballiño e finalmente un concerto grazas ao Departamento de Música. O concelleiro de Educación e Cultura, Diego Fernández, presenciou este acto e apoiouno como non podía ser de outro xeito. Tan hermosa, cal sin infamia naceras, torpe de ti esa vergonza, e a nai que un fillo despreza, nai sin corazón se noma. Naide, porque te levantes, cha larga man bondadosa. Naide, os teus prantos enxuga e humilde choras e choras. Galicia, ti non tes patria, ti vives no mundo soia, e a prole, fecunda túa, se espalla en errantes obras. Mentras, triste e solitaria, tendida na verde alfombra, ao mar esperanzas pides, de Dios esperanza imploras. Por eso, aunque en son de festa, alegra gaitiña se oia, eu podo dicirche, non canta, que chora. E o Novo Cine de Leiro organizan para os días 14, 15, 16, 17 e 20 de febreiro a proxección das películas Sonic, la película de Adu. ¿No íbamos a ser amigos? Bueno, eso es lo que hacen los amigos, preocuparse.
Sandra, ¿tú tienes idea de dónde estás? Sí, papá. Y también sé que soy mayor de edad. Me están matando elefantes dentro de la reserva. E a Dayan Fossi le mataban gorilas. Este venres 14 de febreiro o Cine Club proxecta no Auditorio Manuel María a película chinesa Hasta siempre, hijo mío, un fermoso e precioso melodrama de corte clásico que nos amosa a historia do xigante asiático dende os anos 80 ata hoxe, a través da vida de dous matrimonios amigos. Por a súa longa duración, case 3 horas, o segundo pase será ás 23 horas en Vox. O pase das 20 horas será, como é habitual, en versión dobrada ao castelán. O membro do Cine Club, Ricardo Paz, presentou para Badal Novas esta película do vindeiro venres. E neste caso pois é unha película longa, de longa duración, dura casi 3 horas, dura 175 minutos, e esa é a razón de que nesta sesión deste venres, a segunda sesión vai a ser ás 11, en vez de ás 10:30, que é o noso horario habitual. A primeira sesión, a das 8 da tarde, vai a ser en versión doblada a castelán, e a sesión das 11 vai a ser en versión original chinesa, subtitulada en castelán. Bueno, esta película é unha película que, digamos, entra dentro do que sería os esquemas do melodrama, non? É dicir, o director, a partir da historia de dous matrimonios, fundamentalmente de dous matrimonios, na que hai, digamos, moitos máis personaxes que entran, digamos, nunha película que tamén é en parte moi coral. A partir da historia deses dous matrimonios nos vai intentando refletir, mezclando o personal e o social, nos vai intentando refletir un pouco o que sería toda a trayectoria económica, social e política, os últimos cambios que se foron producindo en China dende os anos 80 ata o día de hoxe. Conta esta peli con unhas actuacións moi boas, de feito participou no Festival de Berlín e ali os seus dous actores protagonistas conseguiron o premio a mellor actor e mellor actriz, non? O novo número da revista Ágora do Orcellón, monográfica dedicado a Manuel Gallego Joreto, arquitecto carballiñés premiado co premio Ágora do Orcellón, será presentada o próximo 15 de febreiro na Casa da Cultura do Carballiño, ás 12:30 horas. Trátase dunha mostra de 33 imaxes tomadas nesta romaría do pasado ano e que se pode ver durante todo este mes de febreiro no Concello do Carballiño. Con esta exposición, o Potiños prosigue o programa de actividades deste ano 2020, tras o éxito do último arenteiro fotográfico que marcou o cénic da traxectoria desta Asociación Cultural Carballiñesa. E para o venres teremos ceos con nubes e claros na nosa comunidade e o aumento da nubosidade. As temperaturas seguirán sen cambios significativos. A farmaza de Garda, se a precisan, será a farmaza Fontaíñas, situada na Rúa Rosalía de Castro ou Rúa Principal. Ata aquí o noso tempo de información, agradecerlle, como sempre, por a súa fidelidade ante Badal Novas. Moitísimas grazas pola súa atención, teñan moita precaución nas estradas e deica mañán.